As informacións que teñen trascendido dende o luns en relación ao proceso de baremación das propostas de sede para o Mundial de Fútbol do ano 2030 revelan feitos moi graves e moi preocupantes. Ou estamos diante dunha chapuza de nivel olímpico ou nun novo exemplo de pura cacicada que en nada sorprendería por parte dunha entidade presidida por Rafael Louzán. Nese sentido, para o Bloque Nacionalista Galego, igual que para o conxunto das viguesas e dos vigueses con independencia do seu parecer ou da súa opinión sobre a posibilidade de ser Vigo sede mundialista ou da valoración dos seus custes e beneficios para a cidade, as irregularidades que xa se teñen constatado merecen unha explicación e unha reacción por parte da Federación Española de Fútbol que aínda non se produciron. Pero temos que expresar dende o BNG a nosa preocupación porque tanto o PSOE como o Partido Popular pretenden utilizar esta cuestión como un elemento máis na súa permanente lea partidista. O cruce de acusacións políticas e o feito de que no pleno do vindeiro luns se vayan debater dúas mocións, unha do PSOE e outra do PP, sobre este tema, só contribúe a enlamar o asunto con oportunismo partidista. Diante desta situación, o Bloque Nacionalista Galego facemos un apelo á responsabilidade e con ese obxectivo imos formular unha emenda tanto á moción do Partido Popular como á moción do Partido Socialista para permitir que se poida atinxir un acordo unánime de toda a corporación sobre o que entendemos é o verdadeiramente importante, exixirmos o esclarecemento dos feitos, demandarmos transparencia, pero tamén depurar responsabilidades na xestión da Federación. Por iso, a emenda do BNG o que propón é que o Pleno do Concello de Vigo adopte un único acordo claro e rotundo: exixir da Real Federación Española de Fútbol que faga públicas coa máxima transparencia as baremacións e os criterios técnicos e obxectivos nos que se basearon para determinar a proposta de sedes no Estado para a celebración do Mundial 2030 da que fica excluída Vigo e que se depuren responsabilidades polas graves irregularidades no proceso que veñen de ser coñecidas públicamente. Agora está nas mans do PSOE e do PP a decisión. Teñen que decidir se manteñen os termos das súas mocións de parte, o que impediría un acordo unánime, ou se aceptan a proposta en positivo e de man tendida que trasladamos desde o BNG e permiten desta maneira que haxa unha posición de conxunto en nome da cidade. Estou convencido, estamos certas, de que as viguesas e vigueses non entenderán non facer.